Como saben, Galicia manifestou dende o primeiro instante que non podía compartir as decisións do Goberno Central por varios motivos. En primeiro lugar, porque esa decisión obrigada do Goberno Central se convirte nunha clara invasión de competencias en materia de saúde pública depositadas no Estatuto de Autonomía en favor de Galicia. En segundo lugar, porque a vixencia das medidas que pretendía o Ministerio de Sanidade iban a ter un longo percorrido ata ao que se chama inmunidade da población española, desoindo os criterios de actualización de medidas cada ciclo epidemiolóxico, é dicir, cada 15 días. E, en tercer lugar, porque boa parte de esas propias medidas que obrigaba o Ministerio non podíamos compartilas por pensar que eran manifestamente mellorables e algunha delas contradictorias. Por exemplo, reiteramos, non ten ningún sentido que haxa máis restriccións en consumo de hostelería nos exteriores que nos propios centros pechados ocio nocturno. En todo caso, como o Ministerio anunciou, a ministra así yo anunciou, o Consello de Sanidade en conversa de, no día de onte, agardamos que esta tarde podamos confirmar xa que o Ministerio de Sanidade deixa sin efecto as medidas publicadas no Boletín Oficial de Estado o pasado sábado e, polo tanto, volvamos outra vez a intentar conseguir maiores consensos e, dende logo, non medidas que se convertan en imposicións. Vamos a acudir ao Consello Interterritorial coa máxima vontade de buscar acordos, como sempre o fixemos. En primer lugar, vamos a plantexar que a vixencia de calquer medida que se acorde ten que estar revisada cada 15 días e non con períodos longos de meses, como era o caso das medidas que parece ser se deixan sin efecto esta tarde. E, en segundo lugar, que as medidas que acordemos teñen que ser flexibles, é dicir, en función da situación epidemiolóxica de cada comunidade autónoma e dentro de cada comunidade autónoma en función da situación que ostenten os municipios ou as áreas de saúde, é dicir, as unidades territoriais que cada goberno autonómico considera oportunas. Neste sentido, precisamente Galicia vai a seguir facendo o que ven facendo a toda agora, que é escoitar os que saben. E como escoitamos os que saben no día de onte, celebrando o Comité Clínico, trasladámoslle as medidas que o propio Comité Clínico e o Goberno de Galicia aproban e que sairán publicadas de forma inmediata para que entren en vigor ás 0 horas do próximo sábado, conforme o que ven sendo habitual. Pero como ven sendo tamén habitual, sempre damos os datos da situación da COVID en Galicia, que serían os seguintes cos datos das 20 horas do día de onte. En Galicia ascenden a 1.679 casos activos, dos cuales 15 se atopan en UCI, un 94% menos que na pandemia. No que se refira a hospitalización, son 56 personas hospitalizadas, 9 menos nas últimas 24 horas. Recordarán que chegamos a ter 1.210 personas hospitalizadas, hoxe hai 56. O resto, 1.608 pacientes se recuperan nas súas casas, en principio sin acreditar gravidade pola consecuencia da infección. E 2.428 personas faleceron en Galicia, precisamente fai unhas horas faleceu unha muller de 71 anos en Vigo. A ela, a súa familia, a todos os familiares dos 2.428 falecidos en Galicia, como sempre, o noso respeto e a nosa memoria. A nivel comparativo, en relación coa media de España, a tasa de incidencia en Galicia é a metade que a media de España. Estamos en 21,3 por 100.000 a 7 días e a media está en 50,8. A tasa a 14 días tamén estamos por debaixo da metade da media nacional. Estamos en 51,2 días fronte a 113,4 días de media no Estado. Galicia é a comunidade autónoma con menor ocupación de en planta de hospitalización e de cama UCI, a menor de España. En críticos temos un 2,1% fronte a o 11,4%, é dicir, 5 veces menos de ocupación cama UCI en Galicia que na media de España. E é o que se refire a hospitalización global, xa estamos por debaixo do 1% das camas ocupadas por patoloxía COVID, 3 veces menos que a media de España, que supera o 3,14%. Somos a segunda comunidade autónoma con menor tasa de positividade por debaixo do 2%, concretamente o 1,91%.
Estamos, por tanto, nunha situación xa non de estabilidade, senón nunha situación de clara baixada de indicadores da pandemia. A situación, a vista dos datos, poderíamos concluir que a que tiñamos no mes de agosto do ano 2020, cunha gran ventaxa en relación con agosto do ano 2020, que agora temos vacinas e que agora temos máis da metade da población vacinada cunha dose e un de cada tres galegos están completamente inmunizados, dado que xa teñen dispensada a dúas dosis. Galicia é a comunidade autónoma con maior porcentaxe de población maior de 50 anos vacinada. Seguimos traballando, por suposto, no proceso da vacina. Esta semana nos chegaron menos vacinas, unhas 20.000 menos que a pasada semana, pero seguimos traballando. Están programadas 133.000 primeiras doses e 67.000 segundas doses. Comenzará a vacinación nos centros penitenciarios e temos reforzado o sistema de repesca para que aquelas personas que por calquera incidencia non se tiveran vacinado, ben porque non podemos contactar, ben porque o seu teléfono era un teléfono desactualizado, ben porque non escoitaron o teléfono, en definitiva, calquera persona que está nunha idade no que xa se vacinara aos demais población con esa idade e por distintos motivos non poidera ser, vamos a chamalos a todas estas personas, empezando polas personas de idade máis alta. A nosa intención é chegar ata un máximo de 20.000 persoas cada semana nas repescas. No caso de que non haxa 20.000 personas, pois, lóxicamente, estaríamos con cifras menores. Ademais dos avances de vacinación, siguen baixando os casos activos. Temos 1.679, unha cifra que non se registraba dende mediados de agosto do ano 2020. Concretamente, o 18 de agosto do ano 20, tiñamos 1.623 casos activos, prácticamente os mesmos que temos agora. Na UCI, a día de hoxe hai 15.000 persoas, perdón, na UCI, a día de hoxe hai 15 persoas, un 66 menos que hai apenas un mes, cando rematou o estado de alarma, que eran 44, e, de feito, a ocupación de camas UCI e de camas de agudos está a nivel de nova normalidade. Se mantivéramos esta ocupación de 15 personas en UCI, estaríamos prácticamente en nova normalidade e, polo tanto, non habería ninguna restricción desde o punto de vista sanitario máis que as condicións de prudencia, de mascarilla e distancia que se manteñen. A partir do próximo sábado, ningún concello queda en nivel extremo. Tamén, a partir do próximo sábado, tampouco ningún concello queda a nivel máximo. Só se atoparán en nivel medio 5 municipios. Mos, Oroso, Soutomaior, Viveiro e Xove. Por tanto, acabaron as restriccións nos concellos galegos de peches perimetrais, restriccións de toques de queda e restriccións de peche da hostalería. Por tanto, neste contexto, a primeira decisión do Comité é unha decisión xenérica. Vamos a facer unha revisión integral de toda a regulación de todas as actividades afectadas pola COVID en Galicia. Onte, o Comité Clínico se autoobrigou xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública para que a próxima semana teñamos unha nova regulación integral de todas as actividades de hostelería, actividades culturais, actividades deportivas, actividades reguladas con peche completo, como poden ser os parques acuáticos, etc. Ben, a espera desa revisión completa, as decisións que adopta o Comité Clínico que entran en vigor ás 00 do próximo sábado son as seguintes. En primer lugar, quedan sin efecto as prohibicións de reunións de non convivintes entre a 1 e a 6 da madrugada, aínda que seguimos recomendando a prudencia nas reunións de non convivintes tanto en domicilios como en exteriores. Pero xa non hai ningún límite ni ninguna prohibición en interiores ou en exteriores entre a 1 e a 6 da madrugada. Non haberá límites para as agrupacións de persoas, é dicir, non se proíben as reunións nas vivendas nin os espazos públicos, aínda que seguimos recomendando que se manteña a cautela. Sabemos que canta máis reunións e máis numerosas, hai máis risco de virus, virus que sigue circulando en Galicia, virus que aínda non derrotamos
na súa totalidade. Esta sería a primeira decisión. A segunda decisión, se mantienen limitacións para determinadas actividades como a hostelería, aínda que seguimos dando pasos adiante hacia a apertura. Así, se mantén a limitación de 6 persoas no interior da hostelería, pero suben de 10 a 15 persoas as que se poden xuntar nun único grupo nas terrazas. Sempre cando o Ministerio cumpra e retire definitivamente hoxe a orden de medidas que está publicada no Boletín Oficial do Estado e que impediría esta decisión. Entendemos, dado que non o notificaron extraoficialmente, que só se deixa sin efecto, pero de momento esa orden sigue publicada no Boletín Oficial do Estado. Esperemos que dende hoxe, con Consello Interterritorial, ata o sábado, haxa unha modificación ou derrogación parcial das medidas do Ministerio de Sanidade e entren en vigor as medidas que aproba o Comité Clínico e o Goberno Galego que estamos anunciando. En relación aos horarios, se amplía os horarios dos bares ata unha da madrugada, do mesmo xeito que xa disfrutaban os restaurantes, as taparías e os mesóns, coa mesma requisito que se exixía aos demais establecementos hosteleiros, é dicir, que garantan a calidade do aire a través da instalación de medidores de CO2 para non discriminar entre restaurante, bar, entre cafetería, mesón ou entre tapería ou outro establecimento que agora se acepta ata unha da madrugada, se homoxeniza o horario da hostelería e dos bares, das cafeterías, dos mesóns e das taperías en Galicia, todas ata unha da madrugada e todas con medidor de CO2. Terceira decisión, flexibilizamos igualmente as medidas que regulan as actividades de tempo libre para nenos, mozos, precisamente agora que estamos ás portas do verán. Do seguinte xeito, ata o momento podían celebrarse nestas actividades un 50% da súa capacidade máxima, agora vaise elevar o 70%. Para actividades en espazos abertos, ata agora eran 50 participantes máximos, agora serán 125, ademais dos monitores. E para actividades que se realizan únicamente en espazos pechados, que agora eran 25 persoas, se amplía o doble, 50 persoas, ademais dos monitores. Ademais, ata agora, establecíase grupos burbulla de 4 participantes en interiores e 6 en exteriores. O comité decidiu elevar estes grupos burbulla a 10 participantes máis monitores, con independencia que sexan no interior como no exterior. De cara aos campamentos de verán, a capacidade máxima dos aloxamentos queda como segue. Os albergues juvenis poderán acadar un 70% da súa capacidade máxima, sempre cando se respete a distancia de seguridade de 1,5 metros. E as tendas de campaña poderán ter unha ocupación do 50% da súa capacidade máxima habitual. O número de nenos e nenas que acudirán aos campamentos de verao da Xunta son 7.830, isto é un 15% máis, 1.000 máis que a pasada acampada de verán, e en total, monitores, estamos falando de 650, estos son os mesmos que o pasado ano. A estos nenos e nenas que acuden a campamentos hai que engadirlle aqueles que organicen os municipios ou outras entidades privadas. Respecto ao ocio nocturno, estamos pendentes da decisión do Goberno Central, eso é evidente, dado que foi o Consello, o Goberno Central que empechou o ocio nocturno no mes de agosto do pasado ano, pois agora estamos moi pendentes da decisión que nos propoña, se sexa obrigada ou como recomendación, esperemos que sexa como recomendación, para as próximas semanas. En todo caso, este fin de semana tamén saben que se celebran probas piloto en Galicia, concretamente en 6 locais. En función do funcionamento desta proba piloto e das insinanzas que academos desta proba, tomaremos as decisións que correspondan. Se temos autonomía, seremos nós os que tomen as decisións. Se, pola contra, o Goberno Central establece obrigatoriedade para cumprir en relación co ocio nocturno, estaremos baixo esta tutela. En todo caso, o ocio nocturno vaise abrir de unha forma ou doutra a partir do 1 de xullo e aínda nos quedan algunhas semanas para traballar con exactitude no protocolo final.